Moi boas. Como vedes, hoxe estou en Vigo, aquí no Estadio de Baleidos. Vou participar na sétima carreira de Invasión Celeste. Un percorrido de 8 km que cambiou de circuito. Participara no 2016 e era polos entornos de Baleidos. Agora seguiuse desde a sede do Celta hasta aquí ata Baleidos. O objetivo será intentar seguir con boas sensacións das últimas provas, así que vamos a por todas. En esta séptima edición de Invasión Celeste by Profan. Pois ata aquí o que foi a Invasión Celeste, con vitoria para Sergio García en 28 minutos e 14 segundos e Rocío Rodríguez en 34 minutos e 33 segundos. En canto ao meu resultado, acabei sexto e segundo da categoría,
con un tempo de 29 minutos e 21 segundos, a un ritmo de 3:38 minutos o quilómetro. Objetivo conseguido, novo podio, por aquí teño o trofeo. Ata o quilómetro 5 ia pelexando por ser terceiro absoluto, pero nese punto xa ia entrando en reserva, debido ao alto ritmo nos primeiros quilómetros non fun quen de aguantar e perdí en varios postos ata chegar nese sexto lugar. Como dixera, o percorrido cambiou con saída dende a sede e damos unha pequena volta polo casco vello, que tiña unhas boas subidas. Dende aí puñemos rumbo a Balaídos pasando por Praza América. Chegamos a Balaídos e seguimos para dar unha volta pola senda do Lagares. Regresamos dando a volta polo exterior do estadio e chegamos a meta no interior. A distancia polo reloxo foi de 7,9 km. Custoume o cambio de percorrido, xa que desta maneira pasamos por máis puntos de interese e non só nos quedamos nos arredores de Balaídos. O prezo por participar foi de 10 euros ou 14 euros segundo a fecha de inscrición. E os puntos positivos, pois a recollida de dorsais durante 2 días previos ou o mesmo día, servizo de guardarroupas, voluntarios ao longo do percorrido, avituallamento final completo, duchas no propio estadio e agasallo desta bolsa e desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois a carreira era solidaria a medias, xa que polo que entendín, que igual estuve equivocado, pero das inscricións non ía nada destinado a bicos de papel, e só se ti doabas a maiores, entón o patrocinador principal, Profan, doaba un euro máis, polo que se ti non doabas nada, pois a prova non era solidaria. Creo que deses 10 euros ou dos 14, segundo te inscribías, xa se podía destinar unha parte ou íntegramente á causa. A información da carreira, xa que nesa mesma semana cambiaron horarios e lugar de saída, de feito, o mesmo día de mentre se recollían os dorsais, algún corredor non sabía nada dese cambio. Pola miña parte, menos mal que non conseguín billete de tren, senón xa non ia poder correr porque non chegaba a tempo. Mellorar a marcaxe na Praza América, porque cando cheguei ali non sabía cara onde había que ir, se rodear a praza ou cruzala, xa que o voluntario estaba do outro lado da praza. E non había avituallamento intermedio, aínda que eu non collería, creo que puñeron as botellas de auga ao primeiro paso polo estadio de Balaídos, pois estaría ben. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.